Somos 4 persoas distintas, con 4 personalidades distintas, que moitas veces hasta rozamos máis do que deberíamos rozar, pero aínda así nos sobrepoñemos para facer cancións que creo que están guai. Mal Rayo non encaixa, creo que dentro de ningún estilo concreto, e creo que ese é o bo tamén. Prótese creo que plasma bastante ben esa historia. Intentábamos rozar menos no seguinte, pero vamos rozar igual. Bueno, as cancións de Prótese, collemos todo este caos que había e levámoslo ao estudio de Tomás Ajeitos e saiu unos EP, están subidos en Bandcamp, malrayo.bandcamp.com. Bueno, Prótese era unha proba tamén, son os primeiros temas que nos saíron. Define o que éramos naquel momento, xusto cando arrancábamos. Bueno, eu a Pombo tiñamos pendiente tocar nunha banda xuntos. A pretensión xa non é a mesma. A verdade que non sei. Supoño que che gusta. É liberador, por lo menos para mí. Sentado tal canarea, sen deixar de mirar o que trae a marea, e me chego mezcal crevas, a resaca xuran castiñeiras, que desta volta vos ides lembrar. Unhas das cousas que definen bastante o grupo a tensión que hai entre guitarras, que tamén non lo din os técnicos e os colegas e a xente que nos veces botou a man, demais, en plan, que, o dedo no ollo. Pero igual eso é interesante tamén, que esa tensión, esa case certa incomodidade, porque, a ver, as cancións tampouco son... Non somos a alegría de la huerta. Non son cómodas. Pero que haxe un pouco de tensión, que haxe un pouco de fricción, está guai. Fabulación dunhas vacacións tan completas. Son os estudios Potenkin, que é onde nos mudamos recentemente. Antes estábamos na Xurásica, na terceira reencarnación da Xurásica, e aquí montamos un locais de ensaio e montamos un estudio. E agora estamos experimentando tamén. E digamos que a primeira proba, o primeiro experimento foi o noso disco. O disco está por ver se é largo, curto ou non é. Non sei como será o resultado final. Entón probamos moitas cousas, igual se nos foi un pouco a pinza probando tamén. Sí. E agora estamos poñéndolle orde e vendo que pasou. Un volumen atronador, habitualmente. Foi un intento así... non tiñamos as cosas moi claras. Ochenteras. Bueno, sí, hai moito 90s tamén, pero... Bueno. Hai que superar a guitarra, tío. Non se vai a superar a guitarra no que queda de século. É unha incertidumbre, como podes ver. Constante. O disco novo. Buscarme a redonda, sálvame como sempre. Ven deixarme a redonda, todo que nos sobra. Nos somos de Compostela. En Compostela estamos acostumados aos garitos. Nos criamos nos garitos e aprendimos a tocar nos garitos. Agora os garitos cada vez é máis difícil, sobre todo cun grupo do noso formato. E atopaste co problema de que para tocarte te que ir a... Tocas no verán, tocas nos festis. No viva antes o mítico de antes. Infame medio grande, Instagram, triba por suite, gloria do banal. A veces me tardo moito en facer letras e non me gusta, eu non me caio ben a maior parte do tempo tampouco, entón, bueno, o que sei. Séntame ben. A nosotros sí, Churiño. Sí, gracias. Estamos contigo, tío. O grupo como terapia. Está un pouco de leite aí.